actividade de imaxes superpostas. É moi espectacular porque sobre a mesma imaxe permítenos ver o antes e o despois ou facer unha comparativa entre dúas imaxes. Podemos facer un deslizamento horizontal ou, como neste caso, vertical. Para crear este tipo de actividade, engadimos a actividade ou recurso de H5P. E seleccionamos imaxe juxtaposta. O proceso, igual que en todas as actividades de H5P, poñer o título que queremos que apareza no menú da aula virtual e seleccionar as dúas imaxes. No caso meu, non teño dúas imaxes iguais para ver un antes e un despois, pero poderíamos pasar dunha etapa de historia a outra con este tipo de actividade. Procedemos a salvar. Decidimos que as transicións sexan en castelán. E aquí tomamos a decisión de se queremos que o slide sexa horizontal ou vertical. Neste caso, vai ser horizontal. Guardamos e presentamos. Imos ver o efecto. É idónea para facer comparativas, pois aquí eran cazadores e recolectores e aquí transformáronse en gandeiros e agricultores. Bueno, podemos sacar un rendemento máis que interesante a este tipo de actividades.